Ola, eu chámome Gloria e vou vos levar por unha viaxe moi especial para min. Un paseo pola fraga do meu avó, onde descubriremos o que é unha fraga. Unha fraga é un bosque autóctono, aillado, mesto, de difícil acceso, cunha flora e fauna moi especial. Neste ecosistema poderemos ver xilbarda, loureiros, carballos, castaños, ameneiros, bidueiros. E tamén poderemos descubrir a xeneta, a marta, o xabaril, o raposo e tamén ao lobo. Animádevos a descubrir comigo estes tesouros naturais da fraga do meu avó.